nos non temos a presión que ten, por exemplo, unha empresa que está no IBEX. Fíxese que a, unha empresa do IBEX ten un montón de accionistas que esperan que aqueles cartos que invertiron os rentabilicen a, o máis posible. E se non ven rentabilidade, ao final as accións baixan ou marcharánse, etc. etc. <coughs> e, na cooperativa non pasa iso. A, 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 a Caixa Rural, por exemplo, naceu co objetivo de dar os servicios financeiros a unha serie de socios que foi os que, os que fundaron Caixa Rural. En ese objetivo segue 50 anos despois. Por lo tanto, o noso primeiro objetivo non é gañar cartos. Houve oportunidades de gañar moitos cartos, sobre todo na borbulla inmobiliaria. Pero, como non eh, o noso objetivo non é gañar cartos, non nos metemos na borbolla imobiliaria. Non quere decir que non financiemos casas, financiamos casas como calquer outro. Pero, pero evidentemente, eh, eh, os nosos socios, fixese que, <coughs> eh, dende eu levo máis de 20 anos sendo socio de Caixa Rural, e eh, decidiron que levar os estatutos que o 80% dos beneficios foran a un fondo mm, obligatorio, de forma que non se podan repartir o 10% é xa por lei eh, para o Fondo de Educación e Promoción, e o 10% restante que sería repartible, que se podría repartir entre os socios, decidiron sempre, ano tras ano, incrementar o a solvencia da Caixa. É dicir, esa é a gran diferencia que teñen as cooperativas con respecto a outro tipo de empresas.